Reducir el aparato administrativo, recaudar más ingresos de los que más tienen, crear empleo y blindar la educación, sanidad y derechos sociales constituyen los ejes del programa que el candidato del PSdeG a la presidencia de la Xunta, Manuel Vázquez, formuló ayer en Ourense en su intervención en el ciclo del Foro La Región dedicado a los próximos comicios electorales. Su ponencia fue presentada por el ex subdelegado del gobierno en Ourense, Camilo Campo. El candidato socialista reprobó la labor del actual gobierno del PP, criticando sus engaños y los continuos recortes. Que si teño unha responsabilidade de gobernar este país, o sabremos o 21, a primeira cousa que farei o primeiro día, a primeiro grupo que recibirei de toda Galicia, será os afectados polas preferentes para exemplificar e poñer o goberno galego enteiro á vosa enteira disposición para conquerir xusticia. 9 meses despois e 3 anos despois de que nos gobernan Rajoy e Feijóo, eu creo que todos somos víctimas dos enganos, dos fracasos e dos problemas nos que nos meteu a dereita. Cando oigo falar dicindo que Galicia está mellor que España, a miña pregunta é donde e quen? Quen está mellor que en España? O principal problema que temos en este país é o paro, o desempleo. En estes 3 anos e medio, en España, o paro creceu o 42%. En Galicia, con Feijóo, creceu o 72%.